Vale. Bueno, pois estamos aquí no Nicrafol de Negreira, porque outro día puxen no Crafol, dixen Nigrán. Bueno, puxenas todas. Dixenas todas. No, pero así de feito corregín despois a propósito, porque tamén un pouco a polémica esa, non? Pero perdernos perdemos. Chegamos a Nigrán, o palco está instalado, xa fixaxe a proba de son. Hai agora, acoples e todo. Bueno, hai algo que ainda non está probado de todo, pero bueno. A ver, Xosé Loi, Romero e a Liboria. Eso xa son palabras maiores na nosa cultura. Non fai falta que che diga a túa trayectoria, pero me gusta, sobre todo, aparte de outras colaboracións que tes feito, me gusta porque eres xa dos míticos, como din agora os xóvenes, e, sin embargo, estás nun grupo que está fusionando, que está petando por aí fora, non? Como é Bayuca. Como se ve desde alguén que naceu con esa tradición máis arraigada, máis tal, estas novas xeiras, modas ou... Pois con bastante naturalidade, a verdade. Eu creo que o mellor que lle pode pasar á música galega é que vai cos tempos, non é unha cousa que se quede aí parada. Entón, de feito, por eso, en certo modo, toco con Bayuca, porque me parece unha cousa que abriu unha porta nova que, en certo modo, estaba conectada ca tradición, o mesmo que facemos con a Liboria ou con outros proxectos, pero ao mesmo tempo, pois, a veces desde un punto de vista moi actual, incluso contemporáneo. Está chegando a públicos que non chegarían. Exactamente, está chegando a públicos. Estamos abrindo portas por outro lado, que non ten que ver que haya unha parte que se continúe co de sempre. Totalmente. Eu digo porque sempre hai xente que lle xera rechazo, non? E un pouco quero... Ten que haber de todo. Sí, pero eu creo que como rechazo, non, sabes? A ver, eu creo que, quero dicir, non podes gustar a todo o mundo, xa primeiro, segundo, hai que facer as cousas con corazón, con criterio, quero dicir, querendo facelas ben, non facer calquera tranjallada, e despois, pois, oye, o público é ao final o xuiz, quero dicir, se algo non funciona, non vai a funcionar. E se algo conecta co público, pois polo motivo que sea, pois hai algo aí que toca no público. Eu entendo que a moita xente, pois non lle gusta Bayuca ou lles pareza moi atrevido, lles pareza que sei moi fora do tradicional. Si tes esa xente preto e escoitas as súas queixas, non? Sí, pero xa che digo, eu son bastante, como se diría, bastante atrevido, sempre cando entendo que si estás neso porque che gusta. Claro. Non eres dos anti, pero sí que escoitarás esos anti e como justifican eles ou que é o que non ven, que é o que non entenden de que gracias a isto, gracias a Tanxugueiras, gracias a outra xente que está facendo cousas novas, estamos vivindo unha moi boa época na nosa música e estamos chegando a sitios, porque dime ti, en Alemania nun festival rave e que se estén escoitando cousas gallegas. Eu creo que eso non quere dicir que teñamos que tirar por aí. No, pero que todo é bo. Eu sempre digo que se non houbera xente que defenda a tradición, seguramente eu non estaría facendo eso, non estaría defendendo a tradición, pero creo que o mellor que lle pode pasar á música galega é que sirva para todo, quero dicir, haxa música etnográfica, sabes, haxa recuperación, haxa tal, e haxa todas as fases de manipulación, digamos, de transformación desta tradición, que haxa as máximas posibles. Que agora, en concreto, triunfe pois ese tipo de música máis electrónica e tal, eu creo que é unha cousa temporal, é unha moda, igual que pasou anos pasados cos gaiteiros ou pasou anteriormente con grupos folk. Pode ser que gracias a eso se achegue xente ao tradicional. Sí, obviamente. Hai unha cousa e é que as novas xeracións non conectan co folk dos 80 ou dos 90, evidentemente, porque é unha cousa moi trasnoitada, non, para eles. Pero creo que isto ven un pouco o que falamos ao principio, quero dicir, creo que a música galega, a música de raíz galega, máis ou menos purista ou non, o que ten que buscar é estar vixente aínda agora. Entonces, vais ir transformando involuntariamente, vais ir transformando, queiramos ou non, vais ir transformando para alimentar, digamos, o gusto que teña a xente de escoitar. E eu xa chego a mí o que máis é o que distingue, quer dizer, o que máis valoro de casos como de Bayuca, Tanxugueiras e tal, é o feito de que volveron a poñer en primeira fila a música, vamos a decir, de tradición galega, vale? Quer dizer, máis tradicional, menos tradicional, ese é outro tema.
pero que é algo que este debate vai haber sempre, quero dicir, non é que pase ahora con Baiuca ou tal, vai pasar sempre, pasou hai 20 anos, vai pasar dentro de 20 anos. A ver, eu acordo e vos usades e eu uso moito sacho tamén para outras cousas, pero claro, quen empezou cun sacho, quen empezou non só pois a tocar, sino a falar dela, as tixolas, a recuperar esas cousas que parecían, sabes? E sin embargo é o normal agora. E é o que che digo, non vamos a pretender que a nosa raíz varíe. No, pero está salindo unha rama que enriquece e que está chegando xente a esta nova, a nosa tradición. E eu xa che digo que por moito, o sea, ainda que teñamos dúbidas, o sea, é inevitable que se transforme. O sea, incluso a xente máis purista, de alguma maneira o está manipulando, porque está, pues, posiblemente millorando a afinación das gaitas, ou está millorando a técnica de tocar as gaitas, ou a técnica de construir os instrumentos, e iso é evolución en sí mesmo. Entonces, eu que creo que os que traballamos ca música galega, o que temos que ser é moi respetuosos, moi conscientes de con que estamos traballando, ser moi serios, intentar facer as cousas o mellor posible e despois, que sea o que teña que ser. Eu levo así toda a vida. Seguimos apoiando a nosa cultura, estamos no Nicrafolk, de feito, mira, estábamos ahora que hubo o Chichafés ali na Capitol, en Santiago, con novas bandas, non folk, sino novas bandas que fixeron un concurso, non? E decían que había unha banda que empezara co inglés, co castelán, e que ahora se estaban tocando en galego e se estaban moi a gusto e que estaban internacionalizando co galego. O sea, pasaron polo castelán, pasaron polo inglés e se estaban internacionalizando co galego. Eu creo que esa é unha moi boa maneira. Bueno, vamos a continuar no Nicrafolk. Pasou ben. Hasta logo, guiño.